solamente concibo dous tipos de cine para cando estou de resaca ou cansado na casa por calquera outro motivo que teña que ver ca resaca. O cine porno e... No, de cine porno non, porque o cine porno non é cine, non é curta. En todo caso, o cine porno é curta. Entón, eu solamente concibo comedia ou terror. Non teño máis xéneros para resaca. Esta película que vin chamase Talk to Me, fala comigo, fálame, porque o título en galego en castelán creo que é distinto, porque efectivamente esta película que está en Prime Video subtitulada e dobrada en galego. De feito, eu non son... Puñéchelle as dúas cousas. Non son moi fan das dobraxes, pero está bien dobrada porque creo que está ben apoiar que o señor que conta as estadísticas en Prime Video, que debe ser, eu imagino, como unha especie de mono superinteligente con bata de laboratorio dentro dunha sala de control espacial, diga, en plan, se comunique con Jeff Bezos e lle diga: hai un fogar máis no que se está vendo en Galicia cine en galego, deberíamos financiar máis dobraxes. Hai un mono facendo líneas nunha libreta e entregallas a final de mes. Sí, e cando se aburre edita 2 dos 3 maiores xornais de Galicia, incluso, sabes, o mono é multitarefa. Ben, pois esta película Fala comigo é, joder, como definila? Sabes as míticas películas que se crearon, cada época ten as súas de os adolescentes son subnormales, entón vou facer unha película demostrando os subnormales que son. Esta película, Fala comigo, amosa o último reto, a última moda viral entre adolescentes que é invocar espíritus para ser poseídos por eles brevemente durante menos de 90 segundos, porque despois cando se lle marcha o espírito dalles como subidón, en plan que eran como se drogaran. Eu tamén a vin e a miña sinopsis é adolescentes se colocan con fantasmas. Exactamente, pero diredes, que teñen que ver as mans nesto? Ahora vamos, como se invoca o fantasma? Hai como unha estatua, unha figura dunha man, así de tamaño real, que está nesta postura, bueno, na postura de botar un pulso ou darlle a man a alguén. Digo para os que nos estáis escutando e non vendo. Entón, tío, que tens que facerte é sentarte nunha mesa, o sea, sentarte nunha silla diante dunha mesa onde está esa man, botarlle un pulso a fantasma, darlle a man como se ya apretases e dicirlle deixoche entrar, creo que o que lle tiña que dicir, en plan, o permito que entres ou algo así, porque ou era Fala comigo como título, creo que era deixoche entrar. Bueno, Pois vaya pouco aproveitaron a oportunidade de decir o título da película. Pero claro, o rollo é ti sentaste, das a man e diante de ti sentado ao outro lado da mesa. Perdón, que me liei un pouco. Entón a peli chamase Déixame entrar? Ou no, é Fala comigo. Porque Déixame entrar xa hai dúas películas. No, pero a frase creo que era deixoche que entres ou algo así. Entón, ti sentaste diante da mesa, das a man a esta man rara, como unha estatua, e no outro lado da mesa ves sentado frente a ti a un fantasma. A parte mítico fantasma, como morrese, en plan, se morreu afogado, faltalle un brazo, todo hinchado. No, porque son fantasmas distintos. Ti invocas o fantasma que pasa por aí nese momento. Ai, porque a man era dunha medium ou algo así. Sí, eso non o explica moi ben. O sea, así como que tal, pero sí, esa parte, o sea, o rollo é que aparece un fantasma random e ti podes decidir, isto, acordemos do chat roulette. É como o chat roulette dos fantasmas. É o chat roulette dos fantasmas. O chat roulette dos fantasmas. A ver, o chat roulette, disclaimer para xente que nacera despois do ano 2000, era unha aplicación super loca que usábamos. Vou xa forrar tempo. É o Megle Bello. Punto. Vale. Bien. Pois isto é chat roulette de fantasmas ou esa cousa que dixera Fer. Podemos facer un chat roulette da Caixa Negra da Nostromo e gravar. Non deberíamos facer. E darlle a chapa con películas. O Regreso ao Futuro 3, non sei que tal e todo. Sí. Todo que nos dé tempo para. Podemos estar facendo podcast e metendo xente de chat roulette random. Bueno, pois as reglas de invocación, por se algún día facedes na casa son: ves o fantasma e sin soltar a man dixlle deixoche entrar, entón o fantasma metes en ti. Empeza a liar a pardísima a dicir obscenidades ou a facer o que lle saia, porque hai fantasmas que din obscenidades ou a facer o que lle saia aos collóns, e os teus colegas gravante en plan, están aí no sofá alrededor, en vez de estar fumando uns petas, están mirando para ti e ríndose gravando en plan, jajaja, non sei que tal queda... mira el poseído, jajaja. Paco, non sei como pensache, pero acabamos de falar dun difunto sin querer e agora estás falando dunha peli de difuntos que podes convocar. Bueno, que ninguén convoque difuntos a poder ser nesta realidade cuántica. Entón, cando pasan 90 segundos, isto é moi importante para que non se quede en ti, antes eso hai que cortalo, hai que zazarte da man, soltala, e aí xa te desposuizas. Que pasa? Que Chamao te agarra? Eso pode ser. Cando te desposuizas, estás como super colocado, porque a protagonista, a primeira vez que a posúen, que man sonou eso, o sea, primeiro parece que lle vai parecer fatal, non, pero cando lle quitan o fantasma queda como, ¡buah! Aparte en galego, é como, isto foi abraiante, ou algo así, sabes? Empeza a fliparse, entón a partir de aí todos se enganchan a ser posuídos. É unha auténtica chorrada, quero dicir. Claro, é que eu estaba vendo a película e estaba pensando, vale, entendo que
pode ser trading topic que te posúan. Pero que hai máis mans por aí, porque a base de que se faga viral, colocarse con unha man que te fai ver espíritus, é que o pode facer máis xente que sea o dono desa man, non? Sí, pero non lle buscas moita máis lógica, porque o que iba a comentar esta película tivo bastantes boas críticas. É australiana, do ano 22, aparece... Salen canguros. Non me acordo... Sí, aparece un canguro, é certo, aparece un canguro. En Datos curiosos No. datos curiosos que non manejabas sobre... Vos preguntar eso cada vez que haxe unha peli australiana. Salen canguros. De feito, a ver... Pois en Mad Max salen canguros. Pois... É que aparece un canguro que eu me conta aí que a peli era australiana porque aparece un bicho atropelado na estrada, é un spoiler do principio da peli, e é un canguro. Ao principio dixen, debe ser un cervo tal, e cando vi que era un canguro dixen, esta peli debe ser australiana, porque senón non ten puto sentido.